Ola amigos, amigas, benvidos unha semana máis ao Como que non da Radio Galega. Estamos no programa 296º, 296 programas que levamos xa, 8 desta temporada. Quedan moitos para rematar a temporada? Pois quedan, agora mesmo, quedan el 36, 36, no, 34. Ben, xa quedaron máis. No, 33. Que alivio. 33, a la de Cristo menos un mes. Estamos xa na reta final da Estamos na reta final temporada. Xa pasou o peor. Xa pasou o peor, sí, pero bueno, vais a facer un pouco longo. Xa é 27 de outubro e ademais hai que lembrar que hoxe, para rematar o programa, todos os amigos e amigas que escoitan o Como que non, tanto aquí na Radio Galega como en a Galega Audio, saben, porque o anunciamos a semana pasada, que hoxe estreaba o noso artista musical convidado de hoxe, Robert Carcos. Este mesmo sábado, 26, acaba de estrear o seu último tema, Click, que vai interpretar por primeira vez en rigoroso directo. Ostras! Nesta edición do Como que non, o final do programa. Click de Robert Carcos, entrada en plataformas, que acaba de estrear este tema hoxe, onte, que hoxe xa é domingo, vai facer o propio, vai interpretar en directo cando rematemos este programa, que de verdade que remata a unha remata. Entón, antes de a unha, toca Robert Carcos, e se queredes escoitar íntegro todo, en canto rematamos na FM, automáticamente xa estamos disponibles en a Galega Audio co tema de Robert Carcos íntegro, por se acaso ao final na radio pois xa anuncios ou así non sae todo. Bueno, pois en a Galega Audio está íntegro en canto rematemos o programa aquí na FM da Radio Galega. Connosco Alejandro Martínez Pini, temos tamén a Dani Lorenzo, creo que se me caeu a cazadora. Bueno, non pasa nada, Pablo Sangiao, creo que me estaba recollendo a cazadora. Fran Rodríguez, xa dixemos a semana pasada que está traballando arreo no Hitlist e que en breve volverá, se todo vai ben, no programa 300, que nos quedan nada, xa como que di 4 programas para facer ese programa especial. Se aínda estades interesados, quedan moi poucas prazas. Escribidnos un mail a comoquenonradio@gmail.com, comoquenonradio@gmail.com, indicando os nomes e apelidos dos asistentes, e se aínda quedan prazas, nos contestamos co que sexa. Se xa non quedan, tamén contestamos, pero aínda quedan unhas prazas para vivir eses 300 programas en Lagulet. Dito isto será en Vigo, por certo, para os que estean preto ou os que teñan pensado ir ese xoves 14 de novembro, que non dixen a data, xoves 14 de novembro, gravamos ese programa 300 en Lagulet. E temos con nos unha semana máis, hoxe a derradeira, bueno, non pasa nada, pero volverá como Sergio Estíbaliz, a grandísima Ari Magritte. Faraona! É que non fixemos un Sergio Estíbaliz, referencia fresquísima. Tamén, moi sempre fresquísima. as referencias máis frescas. Bueno, imos comezar o programa. Que tal todo? Por certo, antes de que entráramos en antena, Ari dixo: teño algo que dicir dunha cousa que comentamos hai 2 semanas. Levoume tempo, fixeches un labor de investigación na Deep Web. Claro, sí. Chegou a cuarta folla do Google. Cuidado, quere ver máis. Sí, todo o rato. Estiven 2 semanas, 100% do tempo. Entón chegaches a 115, porque 2 semanas deixo aquí, veña, vou Ali facer... hai cousas que farían vomitar unha cabra. Ben, de que imos a ir de dúbidas? De que queres falarnos? Quero falar dunha pregunta que xurdiu aquí de por que os bolos se lles chama bolos as actuacións. Que ben. Vale. Sí. O sea que, Estamos en ascuas. Sí, porque por si alguén non estaba escoitándonos, que non sei que fai, se non nos escoita, porque hai que escoitarnos, estaban todos os episodios en a Galega Audio. Preguntaba concretamente Pablo Sangiao, hai 2 edicións, por que se chaman bolos? Sí. Os bolos, que esta xerga que utilizamos... Pero eu creo que esa pregunta foi fora de micro. Non, foi dentro, pero a ti tiñache retido. Berto Romero tiñache retido. Non falei isto, non falei falei zulo. Non falei Estaba ali facéndome facéndome fotos co periódico do día. El Se queredes recuperar a cree Daniel que Lorenzo. o que non escoita non existe. Claro. No, aparte, fala el dese día que chegou tardismo. Bueno, venga, imos ver como
cal é a resposta? Por que se chaman bolos? Pois mira, en Lendas de Toledo, Lendas de Toledo. empezamos por aí, Fijo que chegou a páxina 115. Polo menos. Lendas de Toledo. contan que hai unha denominación de como que chaman bolos as persoas como menos intelixentes, non? É como, mira que eres bruto, mira que eres túzaro, mira que eres bolo, que non sabes tal. Entón, a Peña de Madrid, a ver, cando ia... Non empeza ben a anécdota. Non empeza ben. Eu estou pensando en deixar de utilizar esta palabra, Para de os feito. músicos non empeza ben. Non, é máis contra a xente de Toledo. Contra, claro, os Cantos ointes temos en Toledo? Poucos. Bueno, da igual, dalle. Medio. as persoas de Madrid cando ian a actuar en Toledo, da igual que foran actores, actrices, que foran músicos, músicas, cando ian a actuar a Toledo, dicían que ian facer unha actuación para os bolos, ian facer un bolo para eses habitantes toledanos, que é como reciben tamén unha das súas nomenclaturas é os bolos. Vaya. Entón, Bueno. de aí ven. Pois ao mellor non era necesario Pois saber. podemos non? empezar a chamarlle parvos os concertos. Tamén. Vou facer un vou facer o parvo. Sí, é O un mellor pouco... non había que facer, non había que saber isto. Hai cousas que mellor non saber. Podemos pa que- deixar de usar a palabra tamén, Tamén que é certo, sería tamén é bastante certo. guai. Bueno, dito isto, imos comezar co programa de hoxe e imos comezar, como sempre, con as efemérides aleatorias, mesmo incluso antes da sintonía, porque senón non nos vai dar tempo. Hoxe, como aproveitamos que está con nos tamén Alejandro Martínez Pini, pois imos buscar co xerador de números aleatorios unha data que non che saia Que non outra sexa vez o 15, por porque favor. levas 3 semanas, a ver que pasa. Dai aí a xerar A ver, e a ver que imos darlle ocorre. a xerar 19 casi. Os dous parrulos. Os dos parrulos, claro. Bueno, imos ver que día do mes, o sea, que día e que mes. Xa temos o día 19. Que mes? O 11 ¡Home! novembro. 11, Sí, señor. 19 de novembro. Mira, case estaba desde aniversario tanto ti como... Ah, non, ti é Non, outubro. non. Ti outubro. Ti Claro, non, ti é non o estás. día del e o mes meu. Moi É o que ben, saiu aí. Non Pois como día. Non, o teu é o 16. Bueno. Moi ben, pois imos ver o 19 de novembro, o 323º día do ano no calendario gregoriano e 324º nos bisestos. Aí estás. E pasaron moitísimas cousas. Por exemplo, o 19 de novembro do 461, Livio Severo é declarado emperador do Imperio Romano de Occidente, aínda que o verdadeiro poder está en mans do Magister Militum Ricimero entre o 405 e o 472, que cando viviu este señor. O Ricimero, que era o que mandaba durante o mandato de Livio Severo, que morreu no 465. Tampouco mandou moito, do 461 ao 465. Pois este é o dato que temos hoxe e temos un analista. Posiblemente o mellor analista de efeméride, por non dicir o único que existe na radiodifusión mundial. Ele, Alejandro Martínez Pini. Alejandro Martínez Pini, o 19 de novembro de 461, Livio Severo é declarado emperador do Imperio Romano de Occidente, aínda que o verdadeiro poder está en manos do Magister Militum Ricimero. Algo que engadir a este bonito acontecemento histórico. O Magister despois foi unha carreira universitaria. Da que saen os números Parecía un maestros. dúo cómico, Severo Ricimero. Sí. Ricimero eran uns debuxos que levaba un polo cun ovo na ovo. cabeza. Sí. Ricimero, Ricimero. Tengo uns calcetíns. Teño un calcetín de Ricimero, que é Pablo moi Sanjeo. chiquitín. Era un aceite que lle tomaban así. Sí, o Sí, aceite de de Ricimero. Ricimero. Sí, Zipi, señor. zape, Zipi, tomaban. zape moitos, no Sí. cuarto dos ratones. Sí. Que bo podcast. Sí, moi bonito todo. Cuña. Bueno, non, Cuña non é Xa veu, estivo. xa estivo. Creo Que que bo cantante, que bo cantante. Cuña vai vir para o 300, que nos dixo que nos vai visitar tamén, que vai vir celebrar o Ajú. programa 300. Bueno, sí. Que como que nones? Andamio. Claro, iso hai que facelo para empezar o programa 300. Mentres tanto, o programa 300 tamén vos adianto que vai ter sintonía, que é a mesma que levamos utilizando os últimos 7 anos, que é esta, de play.
Play. Play. Como yo, Play. Yo Claro. Play. Bueno, nada. Como andamios, como que noners. Au, au, au. Estamos no programa número 296. Ainda non chegou ao 300. Casi 300. Es que au. Au, au, au. Bueno, que pasa? Non somos máis de jujá. Jugá, Jugá, jugá. sí, jugá. Eso des máis de Chimo Bayo. Bueno, veña, Jugá. referencia. Uca, chaca, uca tamén. Ah, tamén. Bueno, No, referencia iso, super. iso máis cultural. É Moi- recente. Jujá é máis Chimo Bayo. Buja, bueno, Que é menos cultural. Bueno, Buja Buján. era o do morcego. Cuidado. Cuidado con Buján. Sí, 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 cuidado. Buján é un país que hai en Asia que País. Sí, o morcego, que ten morcego. un Batman. índice de felicidade. O sopa do morcego. Exportador de virus. Efectivamente. Sí. Bueno, tampouco non sabemos. Bueno, sí sabemos. Sabemos. Bueno, non Pero sabemos. podría ser peor, podrían ser de Toledo. Correcto. Tamén. É unha Pero presentadora sería medio de 4. tonto e non funcionaría tan Vaya. ben. Di bolo, Bueno. di bolo. Pois Bolo. nada. É Un unha saúdo. presentadora de 4 tamén. Sí, sí. Juján Tamén. Argüelles. Ah, non, eu creía que dicías unha presentadora da UN que era Goya Toledo, que tamén era de, bueno, De había. bolos. Sí, bueno, De non sei. Wuhan, era de Wuhan. Eu non vou falar de xente que non coñezo porque o mellor é inteligentísima. De todos os xeitos, o que sí vou dicir é que estamos con Ari Magritte. E que hoxe toca Mundo Paquitov, que xa sabedes que esa sección que Dani Lorenzo leva facendo aquí neste programa pois xa varias temporadas. E a semana pasada adiantounos que ia falar nese concurso CQN no que Ari Magritte fixo moi ben, pero despois non lle saiu todo como quería. Dixo que ia falar Dani Lorenzo do 1994. Exacto. Que segundo eles é o ano no que Kiko Veneno sacou Échate un cantecito erróneamente, a verdade. Claro. Total, Bueno, Kiko Veneno fixo moi ben. bueno, Kiko Veneno, claro, pero Non erróneamente. non, pero Nos, os que fixestes que era o erróneamente. 92, non o Fodes, 4. Parecíamos bolos. Eu teño unha actitude de axuda, pero non No, bueno, era moi sutil. Era demasiado foi sutil moi- a axuda. Enganounos esta vez. Bueno, total, que Dani Lorenzo sí que, como ben dicía, dixo que ia falarnos de 1994. Por que? Non o sei exactamente. O que sí sei é que é o momento de que saíamos de toda dúbida, porque comeza, unha vez máis, no como que non, o Mundo Paquitov. Dani Lorenzo, moi boas. Moi boas. Que estou en ascuas. Como as sardiñas, pero Estaba esperando que fixeches o chimpún final. a ver, eu pensei ten moito sentido a sección que vou facer hoxe. Vale, moitísimas gracias, Dani. Logo comecei a reflexionar, e ao mellor non ten tanto sentido, pero na miña cabeza tiña sentido, porque imos cumplir o programa 300, non? Sí. Entón 300 é como 30 entre 10. Entón Por. Momo. 30 por 10. 300 entre 10, 30, sí. Sí, sí. 30 por 10. Había lagunas no meu razonamento. Bueno, Pero- en Redondela, Entón dixen, en que Cesantes é unha pasaría, praia. que pasaría 30 anos atrás? Voltamos 30 anos atrás. O sea, que é unha regresión. É unha regresión Esta non era- cósmica. Eso caso paranormal e despois. Isto é unha regresión Paquitov. Paquitov que tamén é paranormal É un dicir, pouco, pero que estamos en 2024, 30 anos despois. Anda, xa, claro, 1994. Claro. Entón É que son de letras. eu atopei o periódico do 27 de outubro de 1994. O sea, tal día como Tal hoxe día que- como hoxe. que acabamos de estrear Exacto. como era o mundo, 27 Claro, de claro, outubro claro, de claro. 1900. Bueno, Vas non falar sería de Bárbara Rey. De Clinton. No, daquela non se falaba de Bárbara Rey, agora sí porque xa se pode falar de todo. Claro. Pero daquela non falábase de Bárbara Rey. Pero Oh, non- por Algo se certo, había comentado. Sí. Por certo, que xa que antes de que empeces, vou retrotraerme un pouco máis, pero vin un extracto, seguro que o vichedes nas últimas semanas en Twitter, dun momento en que Bárbara Rey estaba convidada a Esta Noche Fiesta, que era un programa que presentaba a José María Íñigo. Entón, era un programa destes de Nadal e tal,
falaba, que tal, Bárbara? Sabes que ali estaba na mítica discoteca, como se chamaba esta? Sí, Xa me saíra o Sí, nome. a do retiro aquela. Jová, bueno, despois saeme. Onde Entón, perdeulo la Flores, o pendiente. Ai, cogerme pendiente. Bueno, pois estaba en Florida Park. Florida Park. Entón, sabedes que aquela discoteca era a típica discoteca dos anos 70, 80, que había un escenario e logo estaba rodeado por mesas con cadeiras e a xente tomaba ali pois os seus copazos, efectivamente. En este programa había moitísimos famosos que agora sería impensable, máis famosos ademais, máis menos de verdade, sentados nas mesas, e unha delas era Bárbara Rey e dille José María Íñigo: "Bueno, Bárbara, e o amor, que tal o amor? Que tal o amor? Que tal levas o amor?" Pois moi ben, hai amor. Pero hai amor, incidía Íñigo, hai amor dun home. Bueno, o amor, dicía Bárbara, pode ser amor de homes, amor polo traballo, amor de fillos, o amor importante. Amor real. Amor real. Bueno, entón cando Íñigo di, vale, acaba a entrevista dicindo: "Bueno, pois neste ano que comeza, Bárbara, a ver se che trae o amor os reis." E quedou Íñigo todo pancho ali dicindo: "Mamá, aquí os un texto o que se sabía." Bueno, en fin, falando de xa dito isto porque acabo de lembralo, pois imos falar de 1994, dime. Exacto, entón eu collín o periódico O Faro de Vigo do 27 de outubro. Xornal de aquí, que nos somos de Vigo, vale? Mais ben. Exacto, Xornal de claro, Faro de claro. Vigo, que o decano, diario decano da prensa nacional. Entón traio 4 cousas que Vale. poden dar incluso para 2 programas. Eu Vale. abro Pois mira, pareceme ben porque quero dicir, xusto a seguinte sección sería no programa 299 antes de chegar ao 300. Claro. Vale, moi ben. Bueno, imos aló. Entón, eu ofrezo vos. Primeiro, cal era a carteleira do cine nos cines de Vigo o 27 de outubro de 1994? Bueno, iso está interesante. Que daban pola televisión? Que nos sentaríamos a ver Oh, que bo, en 1994 o 27 de outubro xoves? Xoves, era un xoves. Xoves. Oxe, este ano domingo, xoves era, moi ben. Outra opción teño un Médico de anuncio a páxina completa do Alcampo cos precios Oh, maravilloso. Buah, de chaval, que bo, 1994. En pesetas, claro. En pesetas, claro. E tamén traio retrospectivamente o horóscopo de cada un do 27 de outubro de 1994. A ver, eu creo que por deferencia a nosa convidada hoxe deberíamos comezar polo horóscopo, vale? Porque Que saibades que eu fixen moitos anos a páxina do Alcampo, pero anos despois, claro. Esa páxina cos prezos fixena eu anos despois. Bueno, pois sí, entón sí, non na hai- axencia xa está, que traballaba. temos, Sí, sí, temos sí. polo menos se hai dúas, se imos Alcampo e falar. horóscopo. En 2007, 2008, 2009... Ti deseñaches tal, a páxina do Deseñaba eu Alcampo. esa páxina que me chamaban ás veces a cambiar prezos porque teñen olladores por aí que se noutro hiper hai un céntimo máis barato hai que cambiar o prezo antes de que saia no Faro de Vigo, por exemplo. Que bárbaro, Sí, que sí, bo. sí. Pois Como 24, como Jack Bauer. Aí, espionaxe total. Bueno, pois entón eu creo que podemos comezar mira ti, como é a sincronicidade esas das que falaba aí 3 programas Pablo Sanjeao. Imos comezar polo horóscopo, se vos parece. Veña. Vamos ver que pasa. Espero que teñades boa memoria e agora saibades se acertaron o 27 de outubro de 1994. A ver, déxame pensar o Sí, 27 sí, de eu outubro. teño outubro. claro Claro, que me tiña, eu pasou. no- Sí, sí, no- claramente. Eu estaba en terceiro de BU. Fai 30 Eu anos. estaba a piques de coller a varicela, non che digo máis. Non, aínda lle faltaban uns meses, pero sí 27 collen a varicela aí. 94-95 ese Sí. claro, estive en 92-93. Eu estaba en sétimo de XB. 92-93, estou pensando, Estabas eu en estaba en Cou, estabas ti? Eu en segundo de BUP. Eu estaba en COU porque foi Claro. o ano que comecei, que eu remataba. estaba en Claro. terceiro de BUP. Eu estaba en COU. Estaba a vale. piques de coñecerte a ti. Estábamos, A bueno, non, piquísimos. sí, Ou porque xa coñecías, non, pouco despois comecei a traballar no Angara Aí, por a eso. finais dese curso. Pero 27 de outubro, vale. Aínda non, 1900 vale. No, bueno, sí que nos coñecíamos, pero xa che contarei. Porque ti estudiaba no Mariano, eu vivía Sí. ao lado, coñecíamonos de vista, xa che dixen un día. Sí, sí, sí. Bueno, Dalle. pero non vimos falar da nosa Encántame vida. porque primeiro fan un horóscopo así en xeral. Claro. E despois van os signos, Carai. vale? En xeral. Ah, vale, Di, xeral, a ver. O día de hoxe caracterizarase en xeral por influencias astrales desfavorables. Vaya.
27 de outubro. Este é un bo día para asegurarse de utilizar a plena capacidade dos talentos artísticos que teñan, así como para coordinar os esforzos con outras persoas de talento capaces de levar adiante os proxectos sen demora. Vale. Vale, pero se todos confiamos noutras persoas con talento, quero Que dicir, te falla. claro, que eu non o teño claro. Bueno, Entón, sempre hai alguén Ari, mellor que a ti. cal Sí. é o teu signo zodiacal? Escorpio, por suposto. Escorpio. E ti tamén es Escorpio? No, son Libra. Libra. Imos a Escorpio. Imos aló. Imos a Escorpio, falamos do 27 de outubro, por se alguén está incorporándose á Radio Galega, vamos ler Do o 94. horóscopo do 27 de outubro de 1994. Para ver se acertou. Claro. Por que? Pois escoiten o programa cando remate que saen a Galega Audio. Claro. Vale, para... Que conste que eu aí estaba escribindo cancións, Xa? Fíxenlle Pois, caso. vale. Sí. Pois, contrólase en Eu horas estaba nun programa de radio. Ah, no instituto. Eu xa estaba... Si, Estaba, en, no, xa- cuatro eran eu- cuatro eu así. creo- iso eu que creo pon que aí xa- da xa non creación estabas. artística No, sí, sí, de... ¿Estabas todavía? Sí, de hecho, de feito, Cuatro estaba... eran cuatro las hijas del rey. A temporada esa durou completamente. Estábamos Sí, señor. preparando este programa de dentro de 30 anos xa. En realidad era o mesmo programa que Aí estás. Era o mesmo, pero con outra xente, pero igual. Que non se facer outra cousa. Ben, dalle. Contrólese en horas da mañá, cando é posible que reaccione airadamente e sinta desexos de insultar os demais. É moi concreto. É moi eu, É sí. moi- Eu a primeira da mañá non me fales. Bueno, pero... E logo ponse faltón no horóscopo, porque di, mellore a súa apariencia personal e terá máis éxito. Cuidado, o sea, tía chunga. Claro, pero a ver, é que é moi xeral isto. Non, pero era xoves e eu dadevos conta de que estudiaba a min que me gustan os homes, estudiaba nun cole só de mulleres. Entón, pa que me ia a arreglar eu? Pero ti Para estabas que? en que curso? En terceiro. segundo de BUP. Segundo de Segundo BUP. de Claro, BUP. porque eu logo estive por debaixo ti, pero porque Claro, fixen porque así, eu adianteiche aí moito, pola, sí, pola polo que- dereita. Polo que fose. sí. Bueno, Por lo vamos que a, fora. vamos a tener en cuenta que ti empezaches 3 carreiras. Claro. Bueno, e logo perdeu aí a matrícula doutra, claro, Sí, sí. Por certo, na última sección de Dani Lorenzo, creo que dixen polo que sexa 35 veces. Ah, sí, sí, non sí. podo repetir esta... É moi túa. Non, Polo é que que se se- non a dis... No, pero 35 veces non é precisa. Veña, Veña, Pablo, Seguimos. Pablo, Libra. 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 imos aló. Teña coidado de non cometer un costoso error monetario pola mañá. As mañás estaban complicadas. Sí, Os non bocata é que perder os cartos do bocata a primeira hora supoñía un problema Chungo. para todo o día. Claro. E os xoves nos tiñamos, el tiña clase pola tarde, ademais. Claro, pois. Os xoves, xa cho digo, sí, Soy sí, sí. Carlos. E logo ven un A ver. consello que Pablo podería aplicarse tamén agora. Bueno, Que manteñase ocupado en asuntos prácticos. Monetiza. Pois Número non seis. aprendín, se ve, No. se ve que non aprendín. E remata Ah. sendo moi concreto. A ver. Teña coidado cun artista que coñecerá. pois sí, pois sí. Bueno, xa sabedes, non? Aí foi cando empecé a coñecer a Carlos. Claro, claro. Non, xa nos coñecíamos, Isto foi, xa nos coñecíamos. Fácil. Non, Patio claro, humano, pero patio veu humano. Ari entrevistada ao programa de Patio humano. radio e Non, xa pero se liou. pero coñeceu a varios artistas. Artistas despois. No, do andamio. pero fíxate que é certo que aí chegou a primeira oferta en esa época para traballar contigo na radio. Sí, mira, Coidado. tardou 30 anos. O sea, que de momento vai acertando. Fun Sí, cauto, sí, fun cauto, sí, tardei sí. 30 anos en decirlle que sí. pensou no ben. Dixo, a ver, déxame pensar. E así ata o 2021. Pini, Eu cáncer. Imos ver que tal. Vamos a Cancro ver. aí estamos. Cáncer é la familia. buscando. Haga durante as primeiras horas do día as citas para divertirse coas súas amistades. Quedas a primeira hora coas clases. Pois sí, porque estaba primeiro de empresariais, como que estaría na cafetería. Claro, claro. Bueno, aí Pero Ahí está. sexa frugal nos seus gastos. Estabas na cafetería, no, pero frugal eu tomaba café. Frugal. Frugal esas horas da mañá, non. Pini é un tipo frugal nos gastos habitualmente. Tampouco o derrocha. e tamén remata sendo moi concreto. A ver, Di, a súa parella mostrarase en extremo afectuosa con Non, vostede. non tiña, así que non afectuosa non. bueno, ao mellor non o Como sabías. yo non o sabía, estaba alguén Estaba mostrándose alguén- afectuoso. Afectuoso ti nada. Afectuosas non había. Isto pasa moito, Que ti non lle notas o afecto, pero están aí. Claro. Bueno, Carlos, eu son Leo. Leo,
Ai, cada un dun signo distinto. Eso é maravilloso. Non, é que isto xa Os leos sempre teñen problemas de ego, eh? Isto está preparadísimo. Pero isto é de persoa moi maior, o sea, xa acertaban con Carlos. Sí. A tope unha mellor forma de atender as súas encomiendas. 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 Sí, unha palabra moi de Carlos, encomienda. Sí, total. Total. Sexa cortés. Bueno, tamén algo que que non necesita quita o moito valente. Carlos, tamén a algo ver, que necesita. concretamente, o 27 de outubro de 1994 Non fuches cortés con alguén. posiblemente non fun cortés con Non. alguén. Encántame esta fórmula, porque A ver. pareceme genial. Teña cuidado cos obxectos en movimento. Sí, Unha moto. O Sí. sea, Un se o coche. obxecto está parado, non tes que ter moito cuidado. Pero se se move, cuidado, Carlos. Era, teña cuidado eu cos obxectos en movimento ou os obxectos en movimento. E boa noticia porque se ve que ti non vas a ir hacia os obxectos. Claro, teña cuidado, efectivamente. Bueno, E estaba logo, por pensando. último, controle o seu temperamento. Pero un Carlos Sí, non pero o vexo temperamental. Sí, non, é un tipo moi tranquilo. Daquelas é un eras tipo que temperamental, non- Carlos. Non se enfada. Como que era temperamental? Carlos ia andando polos pasillos do instituto que tiñas que apartarte porque te daba unha porque un tampouco. saludiño bo. Isto non é certo, isto todo. Estaba en COU, sí, era temperamental. Era moi de insultar, Carlos, pero insultar sen falar, era unha mirada mirada. insultante. Bueno, o mellor pode ser. Sigue facendo moi ben, de feito. E logo a mí Ai, non vou falar. E se ti non que está- signo eres? logo a min que son Xéminis. Se non está diante o meu Os xémeos. abogado, non Ah, vou- doble cara. Total. Pero dame 3 consellos que poden servirme para hoxe, directamente. No, pero isto para 94, a ver se... Bueno, pero facemos así o Cambia os paralelo. calzoncillos. Teña moito cuidado na execución das súas tarefas. Eso para min hoxe, perfecto Vale, tamén. ben. Mellore e varíe o seu vestuario. Están moi preocupados co aspecto físico da peña. A min a camisa Eu non que estou de levas... acordo porque hoxe estás A min moi esa guapo. camisa encántame, melloraches teño que moitísimo. A min a camisa que levas de xornal me pareceme Maravilla. estupenda. É Maravilla. espectacular. Xornal pintado. E además. por último- De feito, dixémolo todos Sí. Sí, antes de que certo. se acendese o piloto Sí. vermello do programa. Certo. E Pero eu remata... fun primeira, se alguén ten que heredala, eso Sí. meu. A que Ari foi a primeira. Moi ben. E remata sabendo que ia ser autónomo porque di evite agotarse traballando durante todo o día. Bueno, o horóscopo estivo francamente ben. Genial. Eu quero ver a páxina do Alcampo, por favor. Imos aló. sen Canto facer- custaba. Claro, imos ver a páxina do Alcampo do 27 de outubro de 1994. E imos facer o que ven sendo... Vou buscar un conversor aquí Veña. de euros. Veña, para- non me sabes facer de cabeza. No, de Cabeza. Sí, no, home, bueno, sí, pero para sáenos saber ben. exactamente. Imos falar un conversor euros, Cuidado. pesetas euros. Veña, E conversor. que estábamos nos 25 días de Alcampo. Home, ainda por riba. Cuidado, Cuidado. Que eu creía que habría todo o ano, pero... Cuidado. Aceite de oliva. Aceite de oliva. Que Aceite de oliva? 4 graus. Cosur 0,4 ou 1 grado. 1 litro. Un litro. 349 pesetas. 349 pesetas. 349 Sobre Sobre 2 2 euros. Sobre 2 euros 9 céntimos custaba un litro de aceite de oliva. 2 euros. Hai 30 anos. Hai 30 anos, sí, señor. Cada iogurte natural Danone, 22 pesetas. Buah, Ah, chaval. iso non é nada, Mira, prácticamente. 13 céntimos custaba un yogur natural de Danone. O sea, que subiu máis en proporción ao yogur que o aceite, Sí, casi. sí, home, bueno, todo subiu moito. Sí, pero... Pero, é dicir, e logo que digan da inflación, 13 céntimos. Sí, sí. 1994. Hai 30 anos, que non estamos falando do No, no. 1930. Falas do século pasado, Sí, pero non pero non de 1930. Aí estás, non de hai 100 anos. Moma, chaval. Leite enteiro Clesa, Ai. 1 litro. Que clesa, además, non imos o barato. No, no, no. 50 pesetas. Non, 72 pesetas. Jo, pero ainda así. 72 pesetas. Bueno, Cor- 43 céntimos. Un brick de leite. Un brick de leite. Que de todos os xeitos, vendo como foi a progresión dos produtos que acabamos de falar, bueno, un clesa, un euro de clesa non sei, algo un euro e estará, pico, claro, euro porque os 15 de marca ou branco así. mellor están a 85 e tal, pero cuidado, vale. Sí, 43 céntimos. E date conta de que o leite é o que sempre elixe o hipermercado para atraer público. Claro, Entón, claro. o leite sempre é o que vai estar máis asustado. Bueno, pues cuidado. Bueno, vale, dalle. Lata de Pepsi ou Cash, 33 centilitros. Sí. 33 pesetas.
Buah, pavo. A peseta centilitros. 20 céntimos. Claro. 20 céntimos. Bueno, que habría que entrar con isto da deflatación famosa, as latas seguen tendo a mesma cantidade, que son 33 centilitros. Habería que ver se entramos en cacaos solubles e cousas así, habería que ver. Sí, sí. Bueno, o que eu vino al campo xusto unhas latas que son minis. Sí. E gustoume moito que poñaba iso na estantería, que poña latas para no compartir. Ah, claro. Latas egoístas. Hai que fastidiarse. Pois iso, unha lata de Pesio de Cas hai 30 anos, o 27 de outubro de 1994, custaba 20 céntimos. 20. Medio kilo de pasta ardilla. Parta ardilla, Ardilla. tampouco imos o barato. Vale, ben, moi ben. Medio kilo, 64 pesetas. 64 pesetas son 38 céntimos. Ardilla. 38 céntimos. Mamá. Queres que falemos de marisco, por exemplo? Ah, veña, imos ver. Claro, porque aparte estamos xa comezando, moita xente merca. Bueno, moita xente merca hoxe mesmo marisco para conxelar de cara ás festas. Van a chorar. Mama, veña, a ver. Buey fresco. Un boi. Unidade. Veña. Un boi, unidade de boi, que isto moito do Alcampo, que están ali no medio Sí. do corredor, teñen ali, vale. Boi fresco. 295 pesetas. No. Qué maravilla. €1,77. Unha Non unidade. chega a 2 Ou euros. seja, non chega €1,77. Un boi, €1,77, mama. Bueno, Ameixa vermella. ameixa vermella. A kilo, Kilo, claro, ¿no? kilo, O kilo, o kilo. 695 pesetas. que son que está a cara, Mm. €4,18. Agora está en torno a 20 euros. Claro, pero está a cara, por iso imagínate. Sí, claro, sí, claro. sí, sí. 695 pesetas. Isto era un produto de luxo. Claro. Imos a fruta. Veña, froita, vamos. 4 kilos de laranxas. Ou seja, unha malla. Unha malla. Sí. De 4. 4, ás veces son de 5, pero vale. 295 pesetas. Unha malla de 300. laranxas eran 2 euros. Era 1,70, non chegaba. Joder, non chega tampouco. €1,77 céntimos. Cuidado. Que bárbaro. Cuidado. Un televisor en color. Un televisor en color. Era un televisor en color máis cutre que os que temos agora. Sonitrón. Non moi... Sonitrón está... Sonitrón era dos vos. Non era grande, eh? Tamén é verdade que os tamaños das televisións agora non son os A que ver, eran. as polgadas, cantas polgadas? 14. 14 Claro, era, pequeniño. era dos pequenos, era do poñer, porque os grandes Era eran de da cociña, 20 pico, 24, sí, 24, 25, vale. Vale, 28. un Sonitrón, pero estamos falando de Sonitrón, vale, ven. 21.900 pesetas. 22. O sea, que, 120 algo. bueno, pero aquí o mellor isto son 132 euros, redondeando. A inflación a Eli non é tan exagerada. Non, o que pasa é que a tecnoloxía, abaratouse ou mantivo A ver, é que outro día eu estiven xustamente nese mesmo centro comercial do que estamos a falar, que non queremos facer publicidade al campo, Non. e vin unha tele que era unha marca que non coñezo, TCL ou algo así, ou TLC, non sei como é, que era de 85 polgadas, e a televisión de 85 polgadas costaba 900 euros. Que é dicir que unha pasta, pero que hai 6 anos unha televisión de 85 pulgadas, aunque fora unha marca de segunda, non baixaba de 1.900 euros. Sí. O sea que claro, isto é Non, distinto. e aparte iso, a que temos agora da mellor resolución, ocupa menos, pesa É menos, máis, tal. unha tele é que agora non se atopan, é difícil atopar teles pequenas, pequenas. sí. Teles Sí. pequenas é difícil, pero por 130 euros posiblemente haxa televisións de 22, A ver, 25. é que para ver en 14 pulgadas usamos o ordenador, por Claro, iso xa casi non hai claro, teles, claro. ou a tablet, ou E son, temos... máis grandes, porque as mínimas son de 19 pulgadas. Sí. Que claro, é distinto tamén a Claro. proporción, porque 16 novenos. Pero antes era fíxate que a tele que coronaba o salón fai 30 anos podía ser máis pequena que unha pantalla dun ordenador Sí, hoxe. tranquilamente. Sí, claro, Tranquilamente. Claro. Bueno, que aparte había moito corpo e a pantalla ocultaba moito, pero a Sí. pantalla, claro, era moito máis pequena. Dimos algo, que máis? Que Pan máis tes? galego, bola, 1 kilo. Un pan de bola, Ai, veña. o pan. 1 kilo de pan galego, bola. 149 pesetas. 149 pesetas son Wow. 90 céntimos prácticamente. Un Cuidado, kilo. O eh. sea, non atopas De unha bola. barra. Non. No, de un kilo, ni te Iso é coño. unha bagueta agora. Sí. 149, pois 90, 89,5 De bola, céntimos. De bola, flipa. 89 céntimos. Que non de bolo.
Non. Fíxate, no textil eu tamén creo que inflación Pan de pantalones Levis. Pantalóns Levis, Cuidado, veña. auténtico, 10.000 auténtico. 10.000, No, 8.000, porque 4.995 Claro, pesetas. porque eran E que Levis. eran os 25 días al campo. Teníamos 25 días. Bueno, pois mira, aquí é onde atopamos que son 30 pavos, 30 euros. Non, pero estamos falando de marcas. Estamos Levi's, falando de Levi's. Levi's, Levi's agora sí. mesmo non che vai baixar de canto, de 80 100. pavos. Pero que 80, xa era, algo así. era o que costaban tamén, Claro, Eu os primeiros que tiven no 89, que era talla infantil todavía, a min parece unha tolemia, costaran case 8.000 pelas. Sí. 8.000. Sí, 8.000, en el sí. Corte Inglés e os de maiores costaban 10.000 12.000, pelas. sí. Ve, Sí. imos Entre con 12. dous prezos máis. Dous máis. Imos Zumo rematando. Casfruit, 1 litro. 1 litro de zumo. Casfruit, Vale, Casfruit, marca. que xa estamos falando de marca. Sí. Primeira Vale. marca, 79 pesetas. 79 que son 47 céntimos. Nada. O sea, xa... É que no 94 eu penso que aínda non se estilaba moito tirar de marca branca e non sei se había marca Non, de distribuidor, non había creo que todavía. houvese marcas brancas. Estaban non- por nacer as marcas de Pero claro, distribuidor. que necesidade. Claro, Se costaba claro, isto. claro. Por último, imos ao alcohol. Queredes whisky JB ou Veña. Ginebra Larios? Bueno, Whisky. Veña, o que queirades, o calquera das 800 dúas. pesetas. Así. Non, whisky JB 1.245 Sí, pesetas. 12 pavos. Ou sexa que Máis estábamos menos. en No, menos, 7 menos, sí. con 7 Sete. euros 50. Non, pois subiu 7 tamén. euros 50 tamén. Sí. subiu, Bueno, sí, sí. pero nese momento había unha marca que se chamaba Kindyland que Bueno, Scott's Club. sí, sí, Queen's Choice, sí. Pois Eh, dentro de 3 programas, se queredes, vamos a televisión e ao cinema de 1994. Bueno, Sí. pois imos darlle un aplauso forte a Dani Lorenzo esta edición especial do Mundo Paquito que terá unha segunda parte. Quedo coa dúbida de se había médico de familia ou algo disto. Bueno, falaremos, Pa pero semana. ainda non. Xa che digo que non. Ainda non, porque médico de familia creo que comezou no ano 95. sí. Pero o 27 de outubro, Pero VIP Noche igual sí. Vip Noche tampouco, xa estaba... Era xoves, Era ademais. os domingos, VIP Not. xa non había, existía. había Ah, por la semana había. que ten aquí Sanjiao preparado o tema, pero Imos. antes de nada, Antes non, de isto non nada, é para agora. imos escoitar unha segunda cuestión do noso colaborador na distancia. É o momento de que escoitemos unha nova consulta do CCCP de Pepe Capelán para Ari Magritte. Ola, que tal amigos e amigas do Como que non? Bos días, boas tardes ou boas noites en función de cando esteades vendo isto. Eu acabo de despertar. Bueno, dentro da miña sección CCCP, Consultorio con Capelán Pregunta, quero lanzarlle unha pregunta á nosa convidada de hoxe, a grandísima Ari Magritte. É unha reflexión que me ven así agora, bueno, recén despertado, e é a seguinte. É dicir, chamándote Arantxa, por que escolliches como nome artístico Ari Magritte? E cantas veces dixeron ou escribiron mal o teu nome artístico? Porque imagino que algunha sería. Así que nada, aí está a miña pregunta. Bicos e apertas para todos e todas e repartídeos como queirades. Moitas grazas, Pepe. Pois esa é a pregunta. Pepe xoga contra da casa. Sí. Porque aí está mal escrito. Claro, aí está claro, pues, que está mal. Bueno, pero aí non sabe, ninguén sabe como está escrito. Por que o nome de Arantxa? Na miña casa chamábanme Ari, entón xa quedei co nome Ou sexa, da casa. tiveche sorte, en vez de Nené, chamavante Ari, que ao Ari. final é moito mellor. Claro, sí, mola. Sí. A min gustoume, quedei con el. O apelido é ben sabido, que é inspirado no pintor surrealista belga, que me gustan a min os seus surrealismos, e así se montou o nome. Pero a idea é que vaya todo xunto, e claro, aí empezan os baralles de Porque que vaya todo Peña, xunto. que, claro, O sea, ben escrito Ari Magritte sen... todo seguido, como nome que hai en redes sociais, Pero hai hai dúas letras que van en grande, mayúscula, que é o A e o M. A e R, mayúscula, O M non. e o I vai pequeno e logo o M volve a ir grande para
para que se note que é como apelido. Pero O A e o R primeiro. Claro. Sí, sería así. A R mayúsculo, M o I mayúsculo. pequeno e logo M... Aí está. Fibergran. Claro, Fiber. Fiber. A ver. O de mayúscula... Saime Pumares, dime Fibergran, saime o escrito de Pumares. Fibergran! Perdón. O de Perdón, mayúsculas prometo que non vais a ir en máis. minúsculas non importa, o rollo, todo xunto. Gran. Max. É que O esa meu chapa- momento favorito é cando digo, señor, é que non entendo porque son letras estranxeiras. e di Pumares, las letras son universales. Fibergran, bueno, perdón. Iso está... Sí, ese é o sempre concepto. soe ir mal escrito por iso, porque Porque non puxete fácil. poñédelo separado, pero non, o que vaya mayúsculas, minúsculas é o de menos, pero o de poñelo Magritte xunto, porque así o buscalo Todo en guión plataformas, non sei que, claro, Todo todo mal, Serve todo. ademais de nome artístico de contraseña de Hotmail. Aí está. Se lle pos un Eu asterisco véxemolo despois. aí para que usedes todos Ari Magritte con dous tes. Quedanos 12 minutos de programa e non quero roubarlle ningún segundo máis a esta sección que ven cargadiña, seguro que pero bueno, a ver, que aínda quedan 12 minutos de programa. Buah, que ninguén sobranme 9. Bueno, tampouco te pases. É o momento de que entremos nesta dimensión. Dalle Pini, veña. Estás entrando na dimensión Sangia. Pablo Sangiao, como estamos? Hola, ¿qué tal? Non te quito máis, ningún segundo máis de sintonía. De que Bueno, falamos hoxe? Pois hoxe imos falar dun dos casos paranormais máis famosos do Estado español. É o único caso no que un expediente policial recolle fenómenos paranormais en España, que é o expediente Vallecas. O expediente Vallecas. Que despois deu lugar a caso que película foi de Verónica. Verónica, a película de Verónica, aínda que Verónica estaba un pouco xa aficionado, había máis cousas, pero imos falar do expediente Vallecas. Veña, dalle aí. O 27 de decembro de 1992, a familia Gutiérrez decide... 1992. 92. O ano que Cando- saiu cando de Kiko Kiko Veneno. O ano que Veneno. salou a canción de Kiko Veneno. Sí, era o 27 de decembro, un mes xusto máis tarde en que no 94 al campo tiñas Dous, prezos, mira. todo así. Pois a familia Gutiérrez Sí, decide dous. chamar a policía denunciando que na súa casa suceden fenómenos inexplicables. É aí cando o inspector José Negri desprázase a casa co seu equipo e se encontra con toda a familia esperando na rúa aterrorizados. O sexa, que están agardando a familia fora da casa. Despois de chamar a policía porque estaban sucedendo fenómenos estranos na súa casa. Vale. Ben, pero antes Ben. antes de todo imos falar antes de falar do que se encontrou a policía, Sí. imos ver onde comeza todo isto. Ben? Estefanía Gutiérrez Lázaro foi unha xove filla de Máximo en Concepción que vivía cos seus pais e irmás na rúa Luís Marín do distrito madrileño de Puente de Vallecas. Vale. Na adolescencia, Estefanía empezou a xogar co ocultismo, co paranormal, o que fan todos os nenos, Sí, basicamente. a Ouija, esas A cousas. Ouija- a Que Ouija, non xoguedes con iso, xa. E a través da Ouija, ela e as amigas estando no instituto intentaron contactar co mozo dunha delas que morrera uns días antes dun accidente de tráfico. Vale. Un plan de tarde fabuloso. Maravilla. Fabuloso. Que Unha podes aí? rapaza botaba... Cando estaban no venenoso. meollo foron descubertas por unha profesora que moi ben, moitas películas de terror non vira esa profesora, decidiu romper o taboleiro de Ouija para romper o xogo. En ese momento, as testemunhas din que saiu do vaso que se utiliza na Ouija, saiu un fume branco que introduciuse pola nariz de Estefanía, non? Vale. A partir de aí, Estefanía empezou a ter síntomas como convulsións, alucinacións inexplicables, insomnio, voces e sombras que a atormentaban
A xove empezou a ser vista pola súa familia, era unha familia moi religiosa, empezou a ser vista pola súa familia como víctima dunha posesión demoníaca, que isto sabimos como se producía en algún programa. Sí. A familia deu por feito que estaba nunha posesión. Posesión. Que dicía... E a familia agarrouse a creencia de que era venganza dun avó morto que tivera unha relación regu coa familia, non? Vale, o sea, que todo isto vai explicarse despois, tranquilo. Vale, enténdense que entrou o que sabemos agora mesmo é que o fume dese avó, supónse, entrou por... Bueno, esa avó un fume. Un fume. Ben. Bueno. E o 14 de xullo do ano 91, Estefanía morreu dun episodio de catalepsia despois dun episodio moi violento no que atacou a súa irmá e a autopsia determinou a morte como súbita e sospeitosa. 91 que un ano antes Ano e medio, dos casi. Dos feitos feitos. que estamos a falar. Ben. Despois da morte, os episodios intensificáronse, non? Que é o que sale moi ben na película Verónica. A nai asegurou escoitar a súa filla chamándoa dende distintas habitacións. Crucifixos que se movían sós, risas dun vello, a imaxe dun vello atravesando as paredes, tamén houbo. Isto quen foi quen eran as testemunhas? Isto é o que viviu a familia. A familia, Isto que vale. viviu a familia antes de chamar a policía. Vale. Cristais que se rompían sen ninguna causa, sensación de que alguén estaba a tocar, de repente tocábate alguén pola noite. Ata en un momento, unha foto que tiñan de Estefanía no salón da casa quemouse e curiosamente se quemou o que é a imaxe da cara de Estefanía e o resto do marco, o resto da foto quedou totalmente intacto. Guau. Ben? Que manitas. No, moi ben, moi ben. Despois así, xa poñendo a situación do lugar, volvemos ao 27 de decembro do ano 92. Cando Negri, gustame moito o nome de Negri. Negri, Cando sí. Negri e os seus homes entran na casa, entran acompañados pola familia. Entran a familia, Negri e me parece que 6 homes máis, non? E que se encontran os policías? Se encontran portas de armarios que, a pesar de estar pechadas con chave, se abren no seu paso intentando pegarlle os policías. O sea, os policías van pasando Isto, como... cuidado, isto é testimonio da policía. Testemuña da policía. De feito, recordo un programa que non se pode dicir aquí, de Cuarto Milenio, Sí, non se pode que dicir, me parece que levan, non sei se son 20 ou 25 anos despois a este inspector, o levan a casa, eu recordo ese programa e recordo a cara do tipo cando entrou no piso, Cagao. que era como que non quería estar. Bueno, polo claro. Porque Polo que Jiménez, polo que fora. Polo que fose... Mientras estaban ali no piso, escoitáronse polo visto uns ruídos estremecedores no balcón como se caíse mogollón de cousas no balcón e cando saen ao balcón non hai absolutamente nada. Ben? Lembramos que estas testemuñas son da policía. Son de policía. Son atestados. por Aparecería nun policías. atestado, claro. Sí. E aparece, que isto tamén o vimos nos casos de posesión, unha estrana baba marrón aparece nunha mesía de repente. Aquí a miña muller dixo que se vomitou o avó. Tamén che digo, Bueno, pero esto, cosas de Yolanda. Isto vimos o que era cando falamos dos medios, vimos o que era un ectoplasma e como se materializaba parte da parte espiritual. Ben. Encontraron un crucifixo tamén na parede, que cando entraron non estaba así, arrancado e con 3 arañazos como de garras ao lado, non? E despois Un planazo, que isto tamén é moi significativo, cando entraron no baño, o baño se ve que era o foco, porque isto normalmente vai por portas, isto só falaremos noutro día, e vai por portas de entrada. Como o laberinto do Chinotauro, por exemplo. Por exemplo, tal cual. E a policía no baño sentiu, eles falaban dun frío inusual no baño, non? Todos os que estivemos algunha vez un segundo. É que estou vendo a policía entrar no laberinto Chinotauro. Perdón por la referencia Estaría culta. estaría moi ben. E os fantasmas por detrás dos fantasmas. Non pasas. Vale, perdón. Pois o O policía sea que hai unha agora fora da broma que hai que hai como un cuarto No cuarto de baño, O baño. Baño. A policía di que cando entran no cuarto de baño senten como un frío moi inusual. Se ti te moves no ambiente de Ario, sabes, se te moves en certos ambientes espiritualistas, espiritistas, din que hai un frío que se sinte que como eles se chaman o frío da morte. Que é como un frío interno que é moito máis frío do normal, Moi plano. que é como unha sensación Cando que en Galicia estás cerca dun río. Unha mala basicamente. resaca, en realidad é unha mala En resaca. inverno. É parecido a unha mala resaca.
Pois, como dixemos, o expediente foi o primeiro en admitir a existencia, o expediente ponía que cando entrou a policía había a existencia de fenómenos inexplicables. De feito, teño que dicir que cando estaba a policía dentro, empezaron a suceder as cousas, só se quedaron Negri e un dos policías. Os outros dixeron. Os outros dixeron, non me pagan por isto. A ver, por é que iso. Negri é do que se invitas a cear e logo non... Sí, Negri está todavía... Marcha da casa. Bueno, o caso foi estudiado por distintos grupos paranormais, estuvo o grupo EPTA, estiveron outros ocultistas, e incluso puxeron micrófonos para ver se había psicofonías na casa, e había unha psicofonía captaron unha psicofonía que dicía cuidado con el abuelo. Vaya. Cuidado. Ostras. Aquí ven. O cal tiña sentido para nai, que dixo que o seu pai no leito de morte prometeu que lle ia facer a vida imposible dendo máis alá. Un tipo encantador. Cuidado como nos despedimos dos mortos. Un tipo de palabras. Pois eu estaba pensando que a profesora tamén podía ser unha convidada de honra nesta festa, eh? Cuidado, A que o rompeu metía na a... casa Que por romper o taboleiro. Sí, ¿Qué queda? ¿Qué queda? Bueno, nada, cerramos Sí. e punto. ¿Qué pechamos? Sí, sí. Cerramos. Ao final resulta que o que parecía que a casa estaba encantada, que iso tamén o falamos noutro programa, non era así, porque cando a familia de Estefanía mudouse desa casa, parece ser que os novos propietarios nunca tiveron en absoluto ningunha experiencia deste estilo. Imagínate ti ser o da inmobiliaria. Cuidado. Pero a irmá de Estefanía di que segue vendo cousas estranas e que pode predecir cando alguén vai morrer Que ben. dende ese momento. Bueno, pois... Esta vez é moi raro porque parece ser que a policía tamén estuvo e dixo que isto sucedea. Bueno, pois aí queda este caso Por 2000, suposto, o caso foi archivado por falta de coherencia, arquivado Tamén. por causa de coherencia, pero aí queda, por falta de coherencia, pero quedou aí Eso quedaba arquivadiño Negri dentro. e cos atestados. Invita a ti agora Negri a unha copa e Sí. aganto. Claro, a ver que pasa, en fin. Estaría ben. Bueno, un Tomar aplauso algo con para Negri. este caso de Pablo Sangián, por certo. Total, Vallecas. Rayo Vallecano. Vallecas. En fin, imos ir rematando. A verdade é que lle deu tempo, por pouco, pero deulle tempo. Imos rematar porque xa sabedes que vai ser case xa é a unha remata o programa. Pero hai que despedir a Alejandro Martínez Pini, que estivo nos controis técnicos, Pepe Capelán, que tamén nos mandou o CCCP, Dani Lorenzo, Pablo Sangiao, e, como non, darlle as grazas por acompañarnos estas 3 semanas a grandísima, todo xunto, con R mayúsculo. Ari Magritte, amigos! Grazas! Quero voltar. Non marcho de aquí como Negri. Bueno, Quedo cuidado, aquí. que non o digas dúas veces, que logo pasa o que pasa. O abo ese, o Yayo Vallecano. O Yayo Bueno, non se pode rematar mellor un como que non que con este bonito momento de xogo de palabras. Bueno, sí se pode, sí que podemos rematarlo mellor, porque acaba de estrear hoxe mesmo, bueno, onte mesmo, este tema que se chama Click. Estivo estreando nas redes, nas plataformas, en redes, Robert Carcos, o tema Click, e hoxe temos a sorte de que nos lo vai interpretar por primeira vez no mundo dos medios en rigoroso directo. Amigos e amigas, rematamos o como que non con este tema que está quentiño, acaba de sair do forno, Maravilla. acaba de estrearse onte mesmo sábado, e aquí está, por primeira vez en directo, este Click de Robert Carcos. El cielo está de otro color. La vida se ha borrado de la yema de mis manos. Llegar a algo es obsesión. Los dedos tiemblan faltos de agarrarse a cada rato. No tengo ganas, todo es oro si lo veo en la pantalla.
es una sensación. Los recuerdos ya no huelen a pasado. No tengo ganas, todo es oro, no hay estéreo hacia los lados. No, ya no hay motivación. Me engancho del colchón entre mi exceso y la insatisfacción. Ya no encuentro quién soy yo. Me fumo hasta el rencor que en un momento era sudor. El mar tenía otro sabor. Hilando fino, me escondo entre canciones. Hay mil preguntas, no hay respuestas. Todo es muy grande, la nada lo invade. No quedan canciones que recuerden a lo de antes. Oh. No hay motivación. Me engancho del colchón entre mi exceso y la insatisfacción. Ya no va a salir el sol.